pouco dando as gracias a todos vos por estar hoxe aquí ás 9:15 de agosto do luns, é dicir, que eso xa é para agradecer. Despois, pola vosa invitación, tanto o Concello como a Asociación Sueste. Porque para min se xuntan dúas cousas hoxe. O primeiro, falar dos asteleiros, que o currículum, bueno, pois sempre parece que has feito moitas cousas, pero o principal para min é que en todas elas puxen paixón. Levo uns anos pasando moi ben, mentras que estudio e traballo en todos estes temas. E outra, bueno, pois casualidades da vida, gracias a Moaña, atópome con dúas tías miñas que fai moito tempo que non vexo, e ao final ningún somos de aquí, pero é un polo de atracción para todos. Por lo tanto, que para min xa empezou con moi bo pé. Entón, bueno, intentarei falar un pouco das carpinterías de Ribeira en Galicia, a recuperación das súas arquitecturas, non? Intentarei, por suposto, cortádeme se vedes que me alongo na miña conversa, porque, bueno, moitas veces esqueces o tempo, comezas a falar e, bueno, pois o tempo pasa, pero, por suposto, en todo momento estades perdoados desde xa para dicir corta, Óscar, que te estás alongando. Entón, bueno, intentarei, claro, a xente do mar, que falaba das mulleres da conserva, que falaba dos nenos xogando nas praias cando esas praias eran unha praza pública, cando se falaba de diferentes partes de conserveras que se creaban novas, de fábricas de calazón, etc. Se falaba de mar, se falaba de oficio, se falaba de industria. E ao final todo eso parte de nós. E todo eso queda na memoria, pero tamén quedan as edificacións. Esas edificacións, ao final, o que fan é garantir a transmisión do que foron. Non teñen que transmitir o mismo uso, porque, por suposto, a sociedade avanza. E todos nós avanzamos tamén. Hoxe en día, eses homes de conserva ou esas mulleres de conserva están co WhatsApp. É normal, a sociedade avanza. O monumento tamén ten que avanzar. Entón, bueno, sempre gustame empezar por esta frase, non? De Dionisio Pereira. A totalidade das manifestacións vencelladas a actividade marítima dos homes e das mulleres da beiramar ao longo do tempo. Manifestacións que están inseridas na paisaxe litoral, no propio medio mariño. A súa vez, forman parte do noso patrimonio natural. É dicir, que non falamos só das construccións, senón falamos de todos os objetos como creacións inmateriais, tanto vivendas mariñeiras, como industrias que están relacionadas cos oficios do mar, como portos, como diferentes sinais marítimas, embarcacións, e sobre todo o cancioeiro, o vocabulario mariñeiro. Moitas veces para nós, esquécenos. É dicir, esquecemos desa parte, pero ao final estás nunha festa con amigos e as cantas. Ao final falas cun familiar que estaba relacionado co mar e cho conta. Ao final se falan da botadura e claro, esa historia pérdese se non é por esa transmisión oral. É parte do noso patrimonio marítimo da xente do litoral. Por suposto, hai que falar dos antecedentes, como falábamos antes do proxecto Dorna, inicio no 2009, que se volcaba única e exclusivamente na construcción de embarcacións de madeira, e na segunda fase, onde xa como coordinador dentro da Universidade da Coruña, o que facemos é dar un pasiño máis, non? E intentamos catalogar dentro do mismo libro todo o conxunto de construccións que estiveron vencelladas ao mar. Por qué? Porque ao final todo xunto fai o poder, é dicir, non só se fala de patrimonio industrial, senón se fala tamén de patrimonio marítimo. E como dicía antes, agora vou intentar simplemente facer un breve recorrido por estas arquitecturas, pero simplemente como unha mera puntualización. Por qué? Porque ten que ser unha antesala. E o último punto dese patrimonio marítimo é o obxecto central desta investigación, da que foi a miña investigación e do que poño en valor, que son as carpinterías de Ribeira. Por suposto, as fábricas de salazón, neste caso en Carnota, de Quilmas e tantas outras que verán a cabeza. Pero falamos de construccións en pedra, e parece que sempre, bueno, pues está máis relacionado co monumento, non? É dicir, hoxe, isto é un problema. Ante os cidadáns se presentan estas construccións como un novo tipo de ruína. Cal é a percepción que se ten delas? Xa non só o que foi, senón como están agora. Como non falar de unha só. Podemos relacionar que xa non é unha arquitectura popular, que é unha arquitectura que está relacionada con movimento moderno, pero igual, que sucede con estas arquitecturas hoxe? E que sucede na memoria de todos nós cando a vemos así? Fomos unha sociedade baleeira que iba a caza das baleas.
en dúas etapas distintas, e hai moitísimos autores, por suposto, que han falado isto antes. E cando empezas a ler, dis, é que había un saber facer, é que había un coñecemento, e cando falas da perspectiva da arquitectura, é que había rampas de madeira, para chegar á barea, para despeciala, e despois as edificacións facíanse cos propios osos das baleas. Onde está eso? Onde queda? Ou ni que decir? É dicir, como fomos capaces nun determinado momento de traballar co entorno dende unha perspectiva sostenible, que é o que se está falando hoxe, da sostenibilidade, e chegar a facer, bueno, en que comparación ten as piscinas, as tetarias de antes coas novas piscifactorías, non? E por último, como dicía na introducción anterior, as carpinterías de Ribeira. Construíanse barcos, e se construen. Todos vos sabedes que tamén está aquí, que Moaña é rica en carpinterías de Ribeira. Dos 12 asteleiros que teño catalogados que quedan en madeira de toda a costa galega, 4 deles, bueno, agora habería que cambiar os números porque xa diciron, están aquí en Moaña. Entón, bueno, espero non estenderme moito máis, pero simplemente desta primeira parte do patrimonio marítimo falar de que unha industria, é dicir, de que unha arquitectura que tense que apoiar, porque o que fai unha ligazón entre a industria litoral e a arquitectura popular. É dicir, estamos a falar que non é só o patrimonio marítimo, senón o patrimonio marítimo industrial. Fai pouco hubo un congreso que invitaron a dar unha conferencia nas Pontes onde se falaba do patrimonio industrial de toda España. E aceptaron as carpinterías de Ribeira. Non é que aceptaran, é que hai que mostrar que ese é o noso patrimonio industrial. Pequeno ou grande, quen fala de comparacións? E iso é o único importante. O potencial de recursos que temos do patrimonio marítimo, que representan a etapa preindustrial galega, é inmensa. Son edificacións que han avanzado nunhas necesidades. É dicir, ao final, e centro-me xa no meu xeito de estudio, o carpinteiro de Ribeira o único que quería era construir barcos. E o que quería que a edificación lle botaron a man, que era dar cobijo, nada máis. Despois, dende o ollo do arquitecto, empezamos a entender que se ha creado, que hai un valor añadido, e que é normal que patrimonio valore, é que non había outra. O digo moi convencido agora, pero claro, agora xa pasei os filtros oportunos. Agora xa a tesis está aprobada e en xullo, e por sorte, foi un premio extraordinario. O que che falle que sigues creendo nesto, e creendo na paixón, e creendo que ao final é que ten que estar, e se ten que conseguir. As relacións existentes, é dicir, é que son arquitecturas que falan de materias primas da zoa, é dicir, que entendían onde ten que coller as pedras, entendían onde había que buscar as árboles, que falan dunha posición, non era chegar, e como a foto que estábamos a ver antes, no, o porto veu despois, a carpintería xa estaba, non? É dicir, os tempos son os que son, e sobre todo a súa posición co entorno, é dicir, o xeito de entender como funciona o noso territorio para despois construir. E que nin que dicir que son actividades artesanais, é dicir, falamos dunha industria ou da etapa industrial, pero isto estaría máis cerca da manufactura, non? Dunha etapa protoindustrial, que ao final era o home, a materia prima e o saber facer, pero que aí está o valor. É que aí está o valor. Ahora é moi fácil, quizás, traballar con un ordenador, e é necesario, pero claro, cando traballas só con madeira, cambia a cousa. E polo tanto, que tanto as edificacións como o espacio industrial, porque non só a edificación, sino en todo o contorno, e agora intentarei adentrarme neles, están basados en coñecementos herdados, que están en armonía coa nosa paisaxe e que son independentes de calquer estilo arquitectónico. É dicir, son libres. Bueno, chegados ata aquí, e despois desta introducción, que eu creo que seguro que moitos de vos xa sabedes, pero que sempre hai que recalcar, porque é a base para poder falar das carpinterías de Ribeira, como vamos a falar. Gustaríame adentrarme nunha parte un pouquiño máis técnica, non? É dicir, a raíz do 2009 de empezar a estudiar a construcción naval e madeira alrededor de todo o arco atlántico e de catalogar as carpinterías que construían, é dicir, que seguían co oficio, que eran moitas, agora xa non tantas, vías que había unha diferencia. É dicir,
que había carpinterías que evolucionaron e que se convirtiron pois, en naves, e que había outras en madeira que quedaban desa etapa de que os falei antes. E que nesas, o saber facer da embarcación, o saber facer da construcción, empezamos a ver tamén na edificación. Eso era o que a min empezaba a despertar ese interés no estudio dos hosteleros tradicionais construídos en madeira. Por suposto que hai outros aquí tamén que teñen unha gran base en pedra. Foi a diferencia, porque ao final para investigar e para chegar a xerar conhecemento hai que ir casi como un árbol que hai que ir podando, non? Bueno, agora esta parte de aquí, que xa propiamente dita nas carpinterías de Ribeira, quería falar de 5 puntos. E un pouco para intentar transmitir como foi, non, ese salto, decir, como foi ese estudo dividido en un xeito un pouco máis ameno, non? Primeiro falar, como decía antes, do carpinteiro de Ribeira, como un artesano. Falar das ferramentas, porque era necesario un coñecemento que estaba adquirido para poder traballar a madeira. Igual que facían a construcción da embarcación, construían a edificación. Despois falar da embarcación, que é o obxecto por excelencia, e cos carpinteiros que me entrevistei era o único que lle importaba, e despois falar dos dos últimos puntos que son onde se centra a miña investigación, que sin querelo se consolida un tipo constructivo propio, que xa ten cabida e que xa está aceptado agora académicamente, que é o da hosteleiro tradicional. E onde? En Galicia, porque xa non quedaban, en País Vasco quedaban 2 edificacións. En Escocia xa non quedaba ninguna en madeira. En Galicia quedaban 12, no ano 2010. Agora, na actualidade, no País Vasco, as únicas 2 que hai, as están rehabilitando. E unha delas xa é en Vic. Non hai que comparar, é simplemente intentar demostrar a importancia que teñe a nosa parte da historia nestes elementos. Por suposto, o primeiro, entender como funcionaba o material. Era imprescindible. É dicir, a madeira, ao fin e ao cabo, é a base de todo este estudio, porque é o que une a edificación coa embarcación. E gustame esta frase que ata ben o que son ao final as carpinterías e o que transmiten, non? De Peter Zumthor. Ese empleo do material parece enraizado no saber ancestral do hombre e libera ao mesmo tempo aquilo que constitúe propiamente a esencia propia, a esencia dos materiais, carente de cualquier significación culturalmente mediatizada. Non hai máis que unha intención que a da construcción. Simplemente. E gracias a iso saen edificacións sen ornamento, edificacións libres. Foto que falábamos, non? En relación despois de desahogo. Para min aquí na tese doutoral englobaba o que serían as partes importantes, non? É dicir, non só se fala de mar, non só se fala de edificación, non se fala do artesano, do carpinteiro de Ribeira, se fala da carpintería de Ribeira como actividade e despois das carpinterías de Ribeira en plural como edificación. Entón habería que saber que as intencións que iré demostrando, si non hai edificación, si tamén se pode considerar ese espacio como carpintería de Ribeira. Intentaré pouco a pouco ir indagando neste aspecto. Pero primeiro, o carpinteiro de Ribeira era o constructor, e é o constructor e reparador das embarcacións de madeira. É dicir, en él estaba a sabiduría e o saber facer do barco e, por lo tanto, eso se transmitía a edificación ou eu era o que entendía, non? O aprendizaje, é dicir, como se formaban. Pois, gracias tanto, e volvo a repetir, porque na fase do proxecto Dorna, como na propia miña investigación despois, tiven a sorte de encontrarme con moitísima xente que é a base deste traballo. Algúns estades aquí, outros están ao largo da costa, e gracias a escoitar e a intentar dirixila, empezas a aprender o que é digno de valorar. E unha das cousas era, pero como se aprende este oficio? E bueno, o digo sin vergoña, apunteime en Lorbe a un curso de carpintería de Ribeira. Claro, bueno, as mans para aguantar o cepillo, pagar lopa, para coller, bueno, pero polo menos empezas a ver que hai que saber, é que é un oficio que se está perdendo. Entón, comentaban, pois, ao final todos coincidían un pouco, non? Que había, cando se facían grandes barcos, pois que tamén había unha jerarquía,
como este carpinteiro era maestro carpinteiro, pero que despois outra xente se dedicaba só que sería a cubrir a embarcación, outra parte a zoa de coberta, outro, bueno, pois empezaban a contar un pouco que realmente era un oficio que se aprendía casi na propia carpintería, non? E que o mellor trasladábanse de un lado ao outro, pero que era eso, era a través da práctica o que se facía. Despois a figura dentro da sociedade cambiou o tempo, pero que fai nada, era destacado dentro das sociedades del litoral. É dicir, veíase a importancia do carpinteiro polo seu saber facer. Por suposto que tamén non era todo doado, non? Era unha etapa que non sempre había encargos de embarcacións e que tiñan que dedicarse a outros oficios. E se hai algún carpinteiro na sala poderá pois falar da súa experiencia propia. Pero un pouco a conclusión que sacaba era esa, que ao final era unha profesión que chegaba a ser itinerante, que despois se centrou, bueno, pouco a pouco, direi. Pero a foto dun libro de Juan María Aguado, que tamén as conversas con él foron moi importantes, porque de primeiras, lembrome, bueno, Juan María de Juan Aguado ten o libro sobre a carpintería de Ribeira. El foi, bueno, catedrático da Universidade da Coruña e a maiores estivo tamén, bueno, na parte da Mariña, bueno. El dicía, non, pero as edificacións non teñen valor. E pouco a pouco, bueno, pois a cousa cambiaba. E xa ao final, pois, a sensación era outra. Pero o importante desta foto, que do seu libro e dele, era esta, non? É dicir, claro, é que o valor ao carpinteiro de Ribeira e para a sociedade que traballaba no barco era o barco, como xeito perfecto, ben acabado, rematadiño, que funcionase, pero para min os ollos estaba aquí. É dicir, no que se construía para poder facer o barco. É dicir, como se producía esa necesidade e se daba unha solución a esa necesidade. E a partir de aí, hai embarcación, que por suposto nin que decir ten, non? E por último, responsable de todo o proceso de construcción da embarcación. É dicir, eu sempre cito a Gerardo Triñanes como me contaba esa historia de cando iban os tragueiros a seleccionar o árbol, non? E parece que queda todo moi lonxe, pero non. Os últimos exemplos son neste, bueno, falaríamos no século pasado, pero bueno, no 1900 sí. É dicir, que non fai nada. E non podemos esquecernos desto. Por suposto que hai unidades didácticas do pobo galego que se contan, non? Pero parece que o tempo vai a nosa contra. O meu catedrático, Joaquín Fernández Madrid, que axudoume tamén en todo o proceso, sempre dicíame, Óscar, se algo hai que valorar e que valorará a academia, como denominan eles, pois todo o grupo de doctores e catedráticos que despois xudan, é que o tempo vai na vosa contra, porque son edificacións que antes había 110, pero que agora quedan 12. Nin que decir ten, non? Imaxes onde se ven aí como están a embarcación detrás, a necesidade de traballar cos troncos, de que estean preto de onde se vai a traballar, como a mandome non tiña tanta técnica, entre varios se trasladaba, non? Pero bueno, unha etapa. E outra vez, unha imaxe que se ve unha familia do Charango, que é eso, non? A embarcación, o seu lugar onde se construe, xa é outro asteleiro distinto, pero empeza a ser, pero parece o mesmo, non? É outro, en outra zona, que das imaxes anteriores, nesta charla de hoxe, no que sería o análisis constructivo, non? Porque, bueno, dentro do departamento do cual se presentou a tesis, que é o de construcción de estructuras arquitectónicas, era necesario, pero con deixar esta idea, non? De que hai un saber facer que se transmite, creo que é importante. Pero bueno, ves aí, non? Que era casi eso, como darse cobijo. Unha historia que pareceme bonita, quería tamén, bueno, compartir con vos, porque cando estábamos facendo ese plan de estudio, non? Do que sería carpintería de Ribeira do Charango, pois Elena, que era a filla e a muller, dicían, bueno, o home xa estaba maior, claro, se vai a atender perfectamente, pero a cabeza xa lle empeza, caramba, cando falaba do traballo, cando falaba de todos esos anos, quería continuar falando. E claro, son conversas que temos grabadas, que ves como o carpinteiro cando empeza a falar do seu, pois parece que hai enfermedades que se esquecen. Continuamos, para tampouco que senón lío a falar. Era necesario entender que isto era un oficio. É dicir, que o traballo coas mans e o entender como funcionaban cada ferramenta era importante.
É dicir, por eso falo do carpinteiro como artesano, porque era necesario ter un taller, era necesario saber dibuixar un mínimo, ou polo menos saber facer maquetas de medio casco. Hai diferentes tipoloxías, e uns facían de un modo e outros de outro. Non buscamos rivalidade, é o que lle dicía eu, non pasa nada, eu o que teño que facer é apuntar que cada un ten un método distinto, pois cada un o que fixe o que fixe. Pero era necesario saber ese espacio de trabajo onde se respiraba unha atmósfera característica, unha atmósfera que era de transmitir coñecemento, de construcción. Pero por suposto que tamén tiene unha evolución. Este é o caso de Fabrico, mas claro, había que introducir máquinas novas. Na actualidade continúa esta carpintería nativo. Outra cousa é con máis ou menos carga de traballo, pero continúa activo. Pero é necesario. E moitos deles, incluso o de Sarango, tiña o seu transformador cando necesitaron electricidade. No caso de aquí tamén se ve como primeiro estaban as que llamaban as pilas, e despois as pillas, e despois pillas, non? E despois, en 1941, cámbiase. Por tanto, claro, aparecen novas tecnoloxías, pois uns carrís onde chegaba o tronco ata dentro. Claro, que era necesario. Era adaptación da edificación ás necesidades que requería un oficio. Outro mundo por facer. É dicir, non só estudiar as tipoloxías das embarcacións, que xa hai, xente que está neso, pero tamén estudiar como funciona cada unha das ferramentas do carpinteiro de Ribeira. Eu aprendí en construcción uns libros preciosos das ferramentas japonesas. Pouco teñen que enviar as mesas. A creación do objeto. É dicir, había que dar outro paso máis. Porque claro, se os carpinteiros o edificio lles dá igual, e o que saben facer e fan son barcos, polo menos teño que saber como funciona. Polo menos hai que entender o ABC do proceso de construcción dunha embarcación. Por qué? Porque vai ser necesario para entender a existencia dunha tipoloxía. É dicir, cando todos nós temos unha necesidade, o que facemos é intentar darle unha solución. E ao final, como? Pois dun xeito que, se non temos influencias, sai o mesmo. Neste caso, simplemente, o proceso de construcción, pois de selección das madeiras, unha zoa de secado de madeira, empezabas a falar con eles, e sí, sempre había unha zoa onde se secaba madeira, sempre ben situada para o soleamento, unha parte onde se diseñaban as formas da embarcación, onde se guardaban as plantillas de madeira, ainda que fora ali arriba, pero cando ves que todos as guardan ali arriba, caramba, dende cerco ata guarda. Hai cousas en común, esas son as que hai que resaltar. Pois a parte da construcción e ensamblaje da estrutura principal, e despois, a continuación, ata que xa se fai o calafateado de pintura, e por último a outra. Pero había que entender que esta é unha das láminas que, é importante para mí, intento, espero non pasarme de escueto, pero polo menos para que quedase de que teñades na cabeza, seguro que xa vedes unha forma do que sería cuaderno, porque tradúcese o que é a propia edificación, a propia construcción en madeira nese espacio. Le damos a volta, o detalle constructivo, o rayo de Júpiter, diferentes reparacións, e ves como esos detalles constructivos, pouco a pouco, empezan a estar en cada unha das carpinterías de Ribeira construídas en madeira. Non teñen moito sentido na construcción normal de armadura de madeira, nunha construcción tradicional, pero en cambio estaban, por qué? Porque era o que sabían facer. Por suposto que non funciona igual, lle metían moito peso a cuberta, pero que iso non é interesante, porque es que non son arquitectos, non son ingenieros. É dicir, había cousas que era normal que non funcionaran ben, pero que a eles non lle importaba, e aí están as edificacións, como continuamos. Seguinte paso, punto número 4, a consolidación dunha tipoloxía. Nos adentramos neste caso na historia, é dicir, como a actividade evolucionaba. Era necesario entender como foi a introdución en Galicia do que sería o capitalismo dende centro europeo, e un pouco a través de diferentes autores que teñen moitísimo traballo sobre o que foi a evolución, pois podemos dicir un pouco económico-social de Galicia. Entendes tamén como foi un pouco forzada o feito de que
necesitábase unha industria porque aumentaba o número de encargos de embarcacións. É dicir, cando antes a embarcación era máis individual, o encargo era itinerante. Por lo tanto, o carpinteiro de Ribeira movíase de praia en praia, construía a embarcación e rematábase. Eso en canto a oficio, pero en canto a paisaxe quedaba tal cual. Chegaban, poñían as herramientas, construían o barco, listo. Tiene unha actividade itinerante e a cielo abierto. Pero por que cambia? Cando aparece a edificación? Pois cando realmente, bueno, como poño aquí, non? A finais do século XVIII, do século XIX. Pero por qué? Porque realmente había encargos a cotío, é dicir, xa era necesario ter un sitio, un lugar determinado onde construir o longo do todo o ano. Entón, tiñan que continuar e, por lo tanto, había que facer unha edificación. É dicir, había que empezar a crear unha industria. Entón, o que fago é unha diferenciación clara. E, por suposto, isto é unha perspectiva individual que así como a transmito. É dicir, considero tres tipos, o que serían cobertizos temporales, carpinterías de ribera, que aparecían e desaparecían cando existía un encargo. O lugar quedaba tal cual. Claro, ao falar con moita xente, no caso da ría de Muros e Noia, cando estou na zoa do Freixo, bueno, en barquiña de Outes, para ser exacto, pois falabas con Sintalía e os asteleiros oportunos, etc. Pero claro, tamén tocou recorrer a outra parte da costa. Claro, un veciño de aquí me di, non, pero ven aquí, barquiña de Noia, sus con frente. Me di, esta era unha carpintería de Ribeira. Como é? Sí, ven comigo. Chegamos aquí. Nesta posición ten 1, 2, 3 orificios, onde destacaban o pau, levantaban un cobertizo temporal, construían a embarcación porque estaba en rampa e tiña como telón de fondo a vegetación, e listo. Cando era necesario? Home, claro, ele dicíame, non, xa fai anos que non se fai, pero está aí. Está aí. É dicir, agora porque está recollido, e porque atopei de casualidade o señor que estaba ali. Pero claro, é dicir, os cobertizos temporais, igual que había aquí, había ao longo de toda a costa galega. É dicir, xente que construía unha embarcación casi como, porque, bueno, pois que o heredou do pai, ou porque o que sexa, ou porque o mellor non era a actividade principal dele. Pero continuaba co oficio que lle ensinaba na casa. Por lo tanto, a carpintería de Ribeira, cobertizos temporales. 2, os talleres de carpintería. É dicir, había outras partes, esta tamén foi, bueno, diferentes fotografías, que está neste caso a familia do asteleiro de Roseva, que está en Cabana de Bergantiños, e claro, eran talleres de carpintería. Por qué? Porque nunca existiu unha edificación ni un cobijo para a construcción da embarcación. Sempre existiu unha pequena cabana feita en pedra para guardar as ferramentas, pero a zoa estaba preparada para a construcción de barcos. Como este caso. Entón, claro, é unha carpintería de Ribeira igualmente, ainda que non estea a edificación, pero é un tipo, é un taller de carpintería. E por último, os asteleiros tradicionais. Aquí xa cambia, aquí xa falamos, e vou a dar un salto, perdoádame, porque sobre todo, bueno, as cousas están gravadas, con toda a delicadeza do mundo, non? Pero ese salto de que o vou facer directo, pero cando xa a edificación podemos empezar a entendela como monumento. Saltome, non? Para intentar transmitilo directamente, non? Pero sei que estou saltando moita explicación por medio, pero que quero que se vexe, non? Porque sempre xa ter primeiro identidade, primeiro valor e diferentes cuestións que falarei no apartado seguinte. E despois estaban os asteleiros modernos. Por suposto que moitos dos meus queridos, bueno, os carpinteiros que me ensinaban a profesión, claro, eu teño que ser xusto, con todas as conversacións defendo que creo, neste caso, a edificación continúa sendo unha carpintería de Ribeira. Por qué? Porque no seu interior manteñen actividade, que é a construcción de embarcacións de madeira. Pero a edificación en sí mesma xa non ten valor. A edificación xa non ten valor. Xa houve un salto, houve un cambio. Seguro que a outra, por necesidades, aí non entramos, non entro, non xuda. Simplemente que a edificación actual, como valor patrimonial, xa está caído. E despois outro dato. É dicir, falamos da carpintería de Ribeira e falamos dos asteleiros. Por suposto que hai unha diferencia en canto a construcción de embarcacións de madeira cando se pasa ao aceiro. Claro que hai unha... Pero é que cando empezas a indagar, estive moito tempo no que foi a Biblioteca Naval do Museo de Ferrol, empezas a toparte información como esta. Astano, na actualidade, foi
por Ramón Pérez Aguilar, unha carpintería de Ribeira non se inicia na construcción de embarcacións de madeira. Estas estructuras soan porque repetíase o esquema. Por suposto que tivo unha evolución distinta, pero o seu inicio estaba aquí. E o mesmo pasa con Abercón e Manos en Outes ou pasa con Barreras en Vigo, cando ves esas naves iniciais. Se aporta, por lo tanto, valor añadido á historia das riquezas. Despois, simplemente rápido, decir, cantos había, pois tiras das follas de estadística, non? Para ver, Fausta pequena tabla, que de 1930 a 1948, por suposto, aumenta o número de embarcacións a reparar, non? Pero tamén é que mirade o número de tareiros, de 62 a 178. É dicir, que chegou un momento que Galicia estaba repleta, é dicir, que era un sector por excelente, porque, por suposto, daba para moitos. Eu, pois, nunha conferencia na Real Academia Galega de Belas Artes, falaba, sin saber moi ben, por suposto, de que, na miña sensación, isto eran os números oficiais, pero os oficiosos poderían ser outros, non? Bueno, un dos presentes dixen, bueno, que naquela época eran este tipo de inventarios estaban moi reglados, entón que creían que eran máis, bueno, pues que tiña que ser oficial porque non había outro, non? Pero bueno, entón, cantos quedan na actualidade? 12 asteleiros tradicionais, contando os suposos asteleiros que están en Concepción e Henares como un conxunto de valor patrimonial preservado. Os dous, porque aí a súa riqueza aumenta, porque eran dous. E falo, como continuarei a falar agora, de que a importancia estaba cando estábamos tres. E despois o derribo en 2010 por parte de 2010 de Costas, creo que. Simplemente unha imaxe. E antes falábamos da importancia das imaxes, non? Porque entraban polos ollos e pola publicidade. Pois aquí están as 12. Aquí están as 12, vese como esas estructuras interiores, eses entablados exteriores, esa importancia da construcción, non? Pois repítese en todas. Cada un dun xeito distinto. E agora intentarei pouco a pouco, ou máis ben, rapidamente, dar diferentes. No caso de Cerve, non? Vemos como a carpintería segue viva. Onde? Onde era? Coa vegetación rodeada, vinculada ao mar, composición perpendicular, todo o demais veu despois, non? A súa vinculación ao gris vai ser do mar, a súa vinculación ao mar, a súa grada, se tiña ou non, a rampa, as posicións dos árboles, a vegetación sempre estaba rodeada, algúns deles dicíanme que sempre era necesario, pois, para a vegetación, incluso por sombra, incluso porque poderíase utilizar, etc., non? Los interiores. No caso del Lago Gijón, caso distinto, tiene na actualidade está, que eu pensei que non estaba. A empresa crece, non? E mantén, bueno, a de Ferrín que xa non está, pero bueno, continúa estando aquí, mentre que unha empresa en expansión segue, non? E continúa esa edificación tradicional. Tamén estudiamos a planta, grandes espacios que se empezan a repetir, estructuras moi características, non? A posición do mar. Esta xa non é a primeira etapa, porque claro, cambiou moito, pero como veíamos na foto aí, que por eso se apuxa, o mar estaba dentro, e que era como ten que funcionar. É que isto xa non vemos unha carpintería de Ribeira, vemos outra cousa, porque a súa conexión co mar, que é o lógico, non está. A carpintería de Cipriano, impresionante, no entorno que se atopa, en Broña. E esta carpintería estaba ao lado do ponte, cando a familia emigrou, voltou e montaron aquí. É unha carpintería impresionante que ten unha estrutura de madeira enorme, cun porte enorme, tamén con súa rampa de pedra, coa conexión directa cando a madeira viña polo mar, e polo tanto a entrada dos troncos estaba nesta posición e non na carretera. Porque parece claro, a mí costoume, agora o digo fácil, pero no momento dixi isto, claro, é que entraban pola outra parte, e tamén os interiores, non? A importancia, bueno, é un pouco oscura, pero a importancia onde estaban as partes divididas, volve a ter unha zoa de tinglado onde se construían as embarcacións de gran porte, unha zoa pechada para o que sería taller, a zoa de serradeiro onde se cortaban as ferramentas. En todos os asteleiros tradicionais repítense este mismo tipo de espazos, non? A carpintería de Barquiña Zarei é outra completamente distinta. Neste caso, todas buscan unha ensenada, como no caso tamén de Moana. Pero neste caso non estaba nunha ensenada. Entón, que aparece? Un embarcadeiro propio, por suposto, de acordo un carácter completamente distinto. Intentar buscar unha solución, non?
tamén como se apoiaban no entorno para poder ir crecendo, como aparecen outra vez as rampas, isto é actual, claro, e as rampas que non só era granito 100%, senón ás veces introducían pezas de madeira para poder estacar e para poder facer a construcción do barco máis doada, non? E sobre todo os interiores, non? Tamén, como dicíamos antes, pola parte constructiva. En que dice, ten unha, dúas, terceira, falábame de que isto foi no seu día unha serradeira, un bueno para cada corte, entón, é ecolóxico, na súa posición. Tamén, tomamos medidas, facemos unha, a través de súa posición en relación co mar, onde estaban as sandías metálicas, onde está a rampa, pero tamén as madeiras do Boso, do de Sueste, a importancia destos asteleiros, é dicir, non é esta imaxe. Isto a que fai pertencer a unha mesma tipoloxía, pero dentro desa tipoloxía, primeiro, é distinto, é dicir, ten un valor a maiores que un conxunto. E segundo, eran os primeiros que empezaban a entender o que sería un contorno urbano, e onde a construcción para a rúa, para a Concepción Arenal, ten un simbolismo con diferentes vivendas que existen aquí na zona de Moaña. Por lo tanto, falamos de conserveiras en Vigo, falamos de diferentes industrias que empezaban a introducir pois esa parte que sería máis monumental relacionado con casco histórico, pero os asteleiros tradicionais tamén. Existe unha foto dun libro que Boso de Moaña, que está dividido en dos tomos, Moaña Historia, hai 4 xa, pois mira, faltame un tronco. E claro, hai unha fotografía que ves, ainda o pechamento este estaba feito en madeira, que despois agora está, bueno, estaba en pedra, e veías esa imaxe, claro, o mar chegaba aquí, prácticamente, con unha especie de, bueno, un evento, non sei que, non? E o interior, que despois falaré. O interior que acoge, que te abruma cando entrabas, non? Falarei rapidamente porque non sei como vou de máis ou menos, non? Bueno, é dicir, agora o que fixen é dos que fixen a comparación, dos que falei individualmente, facer agora unha pequena comparación. É dicir, primeiro, investigamos sobre o que sería a historia de cada unha das carpinterías de Ribeira. Moitas veces as grazas son únicas exclusivamente a transmisión oral de cada un dos carpinteiros ou dos familiares que nos contaban as historias. Pero, por suposto, como vemos así, como neste caso, a de Lemos estaban antes. O caso de Lagos é un pouco distinto tamén pola particularidade en Vigo de que xa o pai de fora, o charango que era impresionante, non? Ou o caso de Roseva, como falaba antes. Despois, que falei antes con algún de vos, non? Na propia academia, a propia universidade, moitas veces dicía, non? Tamén centrarse só na edificación, pero cando estabas o traballo de pé, o traballo de campo, eu entendía que tiñan que estar os propios carpinteiros, porque falamos de arquitectura sen arquitectos, como dirían outros autores. É dicir, os únicos responsables eran os constructores das embarcaciones. Por lo tanto, tiñan que estar, non? E tiñan que saberse como foi esa historia, a súa posición. É dicir, na tese doutoral, o que fai tamén unha comparación co bo americano, e veías como esas carpinterías da Ribeira xa estaban daqueles, non? E sobre todo, como pode ser o caso de Lagos en Vigo, non? Que xa hoxe están ahogados, non? É dicir, que queda cando estaban sós, non? E cando pertencían ao propio entorno. A comparación das plantas, como vedes, empezan a plataformas de traballo exterior, rampa con anguilas, o tinglado, o serradoiro, o taller, empezas a repetir en todos. A maiores, bueno, pues enriquecen, algúns protegidos polo terreno, outros como complicadeiros, como no caso de Charango, onde se puñan os grandes barcos en riba. Bueno, empezan, pero todos empezan a ter os mismos invariantes. Sabemos, non? É dicir, parece que hai que poñer as xuntas e o digo por mí mesmo, non? Empezan a entender que hai partes en común. No tema constructivo, a búsqueda deste pórtico de grandes dimensións que permita a construcción da embarcación si con unha altura libre óptima e sobre todo con unha luz determinada, o que fai é que se repitan, non? E o que buscan é
triangularizar, ¿no? Es decir, proteger, rigidizar estos triángulos para facer que a súa estructura vertical, bueno, neste caso o mellor, traballe coa estructura de cuberta facendo só unha. Eso é o que se repite en todos. Cada un coa súa, pois, maneira propia, non? E no caso que sería de lados, pois xa unha estructura un poquinho máis con máis detalle, poderíamos dicir, non? Casi como unha malla espacial, non son unha dirección, sino unha estructura. Por suposto, hai que dibuixalos, cada un deles, seguro que con errores pequenos, pero existen, pero ao final días que aí estaban, non? E o bo é iso, é como se algún deles, que é o que pensábamos, que se algún deles desaparece, sempre por causa do tempo, pensábamos, e que está documentado. Os detalles constructivos do triángulo que falaba, e sobre todo, bueno, ese estudio en detalle de cada unha das partes que aparecían, non? Que aquí xa non vou entrar para tampouco alongar tanto que sería a charla de hoxe. Por lo tanto, unha das conclusións da tese doctoral é que existe un tipo constructivo propio denominado hosteleiro tradicional. De quen? Meu? Non, de todos nós. É dicir, é parte da nosa sociedade. Ecos invariantes. A plataforma de traballo, a grada, o taller, o aserradeiro e o trincal. Por suposto que cada un, como dicía antes, ten algunhas pezas a maiores e outras menores, pero hai unha serie de invariantes que están en todos eles, non? O muro de litoral era necesario. Había que separarse das subidas e das baixadas da marea. O mellor non se construíu ao principio, pero pouco a pouco empeza a aparecer. A grada, é dicir, se separamos en altura, é necesario ter unha parte para a botadura, por lo tanto se modifica o entorno. A plataforma de traballo exterior, en moitos casos utilizaban a propia praia para a construcción do barco, pero noutros vese como hai unha zoa onde pois tamén se valían, non? Eu, bueno, neste caso collímos o charango que pertence a ese estudio feito dentro do proxecto Dorna, non? Pero vese tamén a serrería ou as máquinas pertinentes para a corte dos troncos de madeira e o tinglado, non? Que era ese gran volumen onde construían os barcos con total liberdade, non? Ese volumen de cobijo de protección. Pero non só existen esas cualidades, é dicir, esas invariantes, sino que existen unhas cualidades relativas na constitución e na propia estructura física do inmóvel. É dicir, a materialidade, a funcionalidade, a diafanidade e a posición, a permeabilidade e a esbeltez de cada unha das pezas construídas en madeira, o que lle aportan un valor añadido a estas edificacións que está carente en outras, que, por lo tanto, o que fan é individualizadas e a maiores fusionadas, por suposto. A madeira é un material por exterior, é dicir, é o responsable, por lo tanto, nunha súa recuperación ten que estar, posto que é dicir, non tería sentido, non, unha modificación. No caso do Hosteleiro Lagos, hubo que reforzar, bueno, tiveron que reforzar unha parte metálica, o que fixeron é pintada de vermelho, é dicir, non negado, de todo madeira, pero que está pintado de vermello porque, bueno, por diferentes necesidades. Pero a madeira é que fai aportar esa materialidade. Hai autores que falan a madeira como un material que máis asemella pelo humano, polo seu crecemento, polo tacto, polo seu modo de transmitir a funcionalidade. Súa forma foi, é dicir, non pensaban en nada máis que en facer algo que funcionase. Como vedes neste caso, intentei facer esta comparación, parece que o fácil é casi que lle dan a vuelta, non? A esa embarcación e construen a edificación. Pero está en todos. A permeabilidade. É dicir, é algo que temos que ter en conta nunha rehabilitación, nunha restauración. O feito de que a luz entre de un modo determinado fai que no interior teña unha atmósfera característica, con unha espacialidade propia. Posto que estando dentro podemos saber como vai cambiando o interior e exterior, posto que non tenemos un pechamento como serían os actuales, posto que cando estás dentro un punto da estructura podes ver o mar incluso. Eso é algo que hai que manter. A súa posición, é dicir, a súa situación en conexión directa co mar, é o camiño necesario para entender como funcionan e como funcionaban estas edificacións. Existen moitísimas solucións en países europeos que poden combinar as dúas cousas, que todo é posible.
a esbeltez que falaba. Aquí por eso puxen esa imaxe, é que as estruturas de madeira é casi como un espacio propio, non é cosa miña, é que esta imaxe ha recorrido moito, non só esta, non? Como de todos coinciden no mesmo. Lembrome, falaba cun compañeiro pola mañá, de que cando fixe o curso na IE en Londres, eu, bueno, pois xa estaba indagando nestes temas, e moitos dos compañeiros de fora, pois tanto de Escocia, como de Holanda, como de diferentes partes, como tedes isto? Pero isto, claro, e como está agora? Non, son as fotos da realidade. Oxe, isto. Jolín, pues, claro, moitas veces é difícil de entender para tratar. E por último, xa para rematar a charla, espero que non este sendo moi pesado, pois falar casi como dunha parte máis característica da arquitectura, intentando escapar un pouco da parte máis técnica da tese, que é falar da beleza destas propias edificacións. É dicir, falar de que estas estructuras, de que estas arquitecturas transmiten valores estéticos, transmiten en sus ensambles y en su construcción, transmiten mucho más de lo que se puede ver o de lo que se puede ver en un primer momento. Para mí esta imaxe é moi característica porque vese os puntos dos que falaba. Isto é aquí na cadeia, bueno, dejarei aquí, entrada de luz. O obxecto que de primeiras é o central, é indiscutible, por suposto, o obxecto central da cultura marítima, é a embarcación marítima, pero vese o espazo, vese o saber facer, as cuadernas, vese o oficio, o serrín, vese a natureza, un tronco, que a maiores utiliza tamén para construir edificacións. Vese o banco de carpinteiro, vese o pechamento, esa entrada de luz, por suposto que alguna actuación que despois desdignifica, pero bueno, hai que mantelo, é normal. E quero atar esta imaxe cunha frase de Aldo Rossi que pasoume tamén un dos compañeiros cos que traballamos en Dorna, non? Que es: siempre afirmé que los lugares son más fuertes que las personas, el escenario más que el acontecimiento. Esa posibilidad de permanencia es lo único que hace el paisaje o las cosas construidas superiores que las personas. Recuerdo, casi por acabar, cuando estaba sentado en Charango, ou cando estaba falando con Fabrico no seu hosteleiro, ou cando con Xerardo paseábamos dentro do proxecto, Colino, por cada unha destas, observar estas grandes cubertas, non? Con esas pezas de madeira. Todas elas en sí me aportaban a mí casi como unha sensación, algo sensorial, non? Que transmitía máis que a propia construcción. E quixen para isto falar, pois, casi dunha interpretación que fai Peter Zumthor, que fala do corpo da arquitectura. En estas arquitecturas ves o propio corpo, nestas estructuras ves o propio corpo da arquitectura. É dicir, a posición das madeiras, a posición, os diferentes planos do pechamento, os diferentes entrada de luz, a posición das vigas, producen nos unha sensación particular, específica, unha atmósfera, como diría, característica, que o que fan é recordarnos sensorialmente o que foi e o que é unha actividade como a carpintería de Ribeiro. Por suposto, que son arquitecturas como recipiente, que non buscaban un ornamento, que non buscaban a beleza en si mesma, pero que a beleza veñe pola simplicidade, veñe por entender a construcción en madeira e simplemente intentar resolverlo. É dicir, a beleza non é perseguida, sino que é o fin sen buscalo. Cando había que facer un voladizo, sabían que tiñan que ter unha viga maior. A dimensión, seguro que non era a que querían, era do troncos que tiñan un tamaño determinado, os máis altos. E eles, estas, combinadas ca pedra e coa posición, é o que fai, demostran, e non entrei hoxe tanto, un trasvase constructivo, un saber facer, un trasvase tecnolóxico-constructivo entre o que sería a construcción naval e a construcción edificatoria. Nos poden lembrar
pezas como a curva, etc. Non? Ao fin e ao cabo, todo o conxunto destas pezas, esta é unha imaxe de José Caruncho que transmite perfectamente o que é a esencia da carpintería. Todas estas pezas o que fan é outro dos exemplos desa transmisión, non? En unha cuberta non era necesario, non? Facelo, pero está, parece que intentar enseñar. Ao final o que fai é un conxunto de elementos armónicos e bellos, nos que só quedan 12 que transmiten unha espacialidade característica e un saber facer e entender o material, e que, polo tanto, temos que reservar e que preservar, posto que forman parte da nosa identidade e da nosa memoria como colectivo, como sociedade. É unha das cousas que digo na tese doctoral, é que xa non é que un sexa importante, é que os 12 que quedan na actualidade é un conxunto de elevado valor que debemos preservar, porque dentro de uns anos a todos nos gustará pasear cerca deles e poder ver como a nosa sociedade evoluciona e a maiores lembra o noso pasado. Sin máis, darvos as grazas a todos, a todas, por estar aquí hoxe. Bueno, calquer dúbida, hai outro dos apartados da tese que fala de lo que sería como consideraríamos a recuperación de cada un deles, que ten que estar basada nun estudio previo que determine que ten que pasar, porque ao fin e ao cabo non é o mesmo o caso de Moaña, o caso de Charango, o caso de etcétera, non? Posto que ao final a sociedade tamén influe na súa conservación, pero bueno, sin máis, agradecer a vosa etapa agora nesta noite de Moaña.